Parece que o conciliante pídenos que retiremos as nosas afirmacións, pídenos que calemos ante uns feitos que os avergoñan e que queren ocultar a toda costa. Embargante desde aquí, desde a sede do Partido Popular de Galicia, eu, como membro da parte conciliada, en nome da miña formación, quero asegurarlle ao señor José Álvarez e a Manuel Vázquez con toda a solemnidade que os populares non temos que retirar nada do que levamos dito. E non só non temos que retirar nada, senón que seguiremos insistindo e exixindo. E non vamos a decaer, ni nos vamos a rendir ata que o líder dos socialistas galegos dé a cara e diga a que se destinou ese diñeiro de sobrecustos nas obras de Sogama. Parécenos lamentable que os socialistas leven á vía xudicial un asunto que parece que non son quen, que non se ven capacitados ou non se atreven a responder e a resolver na vía política. O Partido Popular de Galicia insiste en saber por que se pagou un sobrecusto para amoblar Sogama, insiste en saber a que se destinou ese diñeiro e asegura que o anuncio de querelas por parte do ex-responsable de Sogama non vai a deternos os populares de seguir denunciando aquelas irregularidades que vexamos ou aquelas injusticias. Vázquez non pode respostar a posibles irregularidades das que sería responsable con amenazas de querelas contra o Partido Popular de Galicia.